ves. Bueno, vamos ali. Intentamos. Eu decía chamar a Naide, me dixo Naide, mira, por baixo a miña esa, aproveita a erva. Entón, bueno, pues esta é a reestructuración final e este é o parcelario inicial. A pena é que se fixera eso e chegásemos a aquela situación. Sí, bueno, hai unha máis pequena, debía ter 300 e pico metros. É unha concentración xa A que comunicou Imbra ca localidade de San Cibrao, que decir que está moi ben comunicado. Sí. E pois tiña auga, que cando fais para crecer, quero dicir que como ves hai extensión que Sí, se que se podería, pode unir. que se podería crecer. A mellor antes, vale. Punta aí, esta é a aberta, esa que pasa aí por en medio é esta. Ao sol, Sí. logo é... 94 ou 95, por decir que se conseguiron, sí, moi pouco, dúas. Pois a fonte media ou así Xa está retirada. retirada. E volver así. Pois isto, eu non sei como lle chamades vos en Lugo, é unha aberta que leva auga no Isto inverno. na zona da Terrachá tamén hai así, esta. Bueno, pois é a zona esta, porque aquela que decías tú a viña, aquilo xa non entra dentro do terreno do poli. Ahora non hai que falar. Só desafar os árboles. Que parte está? Porque tamén hai unha... 50 metros. Deben a casa Sí. Sí. Sí, no, llegamos bien, pero veníamos... Tuvimos a... Dron yo tipo de emisión por satélite, de milagro. No, tranquilo, no. Pois isto foi unha pena que se fixera feito entonces a concentración sobre todo, agora por medo. Bueno, moi bo día a todos e a todas. Pois para min é un placer estar hoxe aquí en Oimbra na presentación xa terminado deste polígono que en breve sairá a licitación pública, como ben dicía a alcaldesa, pois esas 5 parcelas á venta e a outra parcela en alugueiro. E dende esta consellería apostamos firmemente pola recuperación da terra agraria. Algo esencial, como ben dicía Ana, para facer de cortalumes, a terra que está productiva é o mellor cortalumes posible, e tamén poñer en valor que a nosa comunidade é unha terra de especial valor agropecuario, a terra máis fértil, e iso está no vendo no resto de España, que están mirando cara aquí, pois como principales productores de leite, de horta, de viña, moitas adegas, incluso de outras partes do país están mirando cara a Galicia para implantar aquí produción. E nós temos que pois dar ese primeiro paso e poñer a terra a ser productiva logo, a recuperar esa terra que, como ben dicías, de moitos propietarios que nin siquiera saben onde teñen pois esas parcelas, non? É un traballo difícil,
complexo ás veces dar incluso cos propietarios, pero poñeremos todos os nosos esforzos en recuperar pouquiño a pouco esas parcelas. Pode parecer que cos polígonos se avanza pouco porque son extensións relativamente pequenas, son 20 hectáreas, pero hai que tamén ter en conta que Galicia é moi diversa e non é o mismo pois o parcelamento da propiedade pois na provincia de Ourense que noutras provincias como pode ser na Terra Chá, que podemos atopar nunha mesma parcela 20 hectáreas. Esta é unha realidade diferente. Dende a Xunta de Galicia pois querémonos adaptar ás particularidades e peculiaridades de cada territorio, pero sin deixar de lado pois a importancia de poñer en todos os sitios a producir a terra agraria. E ese pois vai a ser unha loita aí onde vamos a estar todos xuntos para conseguir ese obxectivo, non? E este é un primeiro paso.